Son Denis Lozán da Hormida, gañei o Merino Morales de Vida Ensaio Internacional. O meu proxecto é sobre o nu feminino no cinema. Faigo un repaso da historia do nu feminino dende as orixes do cinema, dende os primeiros curtas eróticas, ata os nosos días e como foi variando a representación do corpo espido da muller ao longo da historia do cinema, un pouco cos tempos, coa situación política e a situación do feminismo tamén, e como isto se reflicte na forma de gravar as mulleres. Donc j'étais en pleine catastrophe. Autrefois, tout se passait comme dans un nuage d'inconscience. Pois os premios Merino Morales parecen unha iniciativa moi interesante porque impulsan a investigación de audiovisual en galego e, sobre todo, no caso do videoensayo, que é un eido menos... no que hai menos produción de videoensayo en galego e hai menos visibilidade para eles, entón penso que este tipo de premios pois, axudan moito a que haxa máis produción e que se xa de maior calidade e a que se vexa o que se fai.